Entón, teño un elenco de luxo hoxe, como son don Francisco Candeira Mosquera, na punta da A, licenciado en Historia pola Universidade de Santiago de Compostela, profesor, político e escritor. Entre as súas obras está Caciquismo e poder local na Galicia de Restauración, que tuvo moito que ver no meu traballo, o Condado na Segunda República, algo tamén. Tamén escribiu sobre Pancho algo, Crímenes antiguos na Galicia rural. Máis tarde, escribiu A Terra Espoliada, que é unha obra de consulta extraordinaria. Finalmente, que eu saiba, a obra literaria de Roque Pesquera Crespo, que se me escapaba. Que se me escapaba. Ten tratado tamén o tema de Pancho na revista Grial e na Peneira. Si non era Peneira. Por outro lado, contamos con don Gonzalo Gil González, licenciado en Literatura Hispánica e doutorado en Bibliografía da Literatura Hispánica pola Universidade Complutense de Madrid. Foi docente na Universidade Carlos III e tamén é escritor. Entre as obras que coñezo del están A la luz de los prodigios, Almas, demonios y seres evanescentes, Mitos y mundos en el siglo de oro, Faladoiro, e hai agora un libro que está a pique de saír, está inédito aínda, pero eu sei que ese titula ou ese titular Bajo la protección de Navia. Correcto? Ben, por outra banda contamos con Nicolás Vigarelli Mole, un rapaz de Bos Aires, nada menos, de Historia, que é graduado en Historia pola Universidade de Barcelona e fixo un máster en Profesorado de Educación Secundaria pola Universidade de Santiago de Compostela. E se dá a circunstancia de que é bisneto da víctima, de Pancho. Así que, cando queira, Francisco, pódese empezar ti. Bueno, moitas gracias. Benvidos a todos e benvidas. Para mí é unha honra que xa que pensase en min para presentar xunto con el este libro que é o libro que Salvaterra necesitaba e que Salvaterra se merece. Eu fixera algo disto, como dixo el antes, pero el sacou toda a documentación posible e aquí está plasmada, a verdade que este é un libro de consulta imprescindible e de lectura imprescindible para calquera bo salvaterrense, porque realmente a nosa historia, a historia do que sucedeu, esa historia que ás veces non se quere contar, non? Decía Quilapayún: señoras e señoras, venimos a contar aquello que la historia no quiere recordar. A historia non quería recordar isto, a moita xente non lle interesaba. E, afortunadamente, tanto tempo despois, pois estamos vendo como se está recuperando e agora todos somos partícipes da propia historia de Salvaterra e iso é fundamental. Neste libro ten un protagonismo nefasto, pero un protagonismo principal, o fenómeno do caciquismo. E entón, xa que, como sabía que eu fixera o traballo hai moitos anos xa, 30 e tantos anos, 35 anos, de unha obra sobre o caciquismo no condado, precisamente, porque desde pequeno xa percibía como se vivía no condado e como os novos políticos daquela época parece que aprenderan as ensinanzas dos caciques do século XIX, do principio do século XX, pois me pediu que falase, que, sobre todo que tocase o tema do caciquismo. Si os asasinos saíron impunes deste asesinato atroz, foi porque eran amigos do cacique, e eran caciques eles mesmos, pero eran amigos do gran cacique. O gran cacique chamábase Gabino Bugallal, por suposto. E a implantación do cacicato bugallalista no condado, que foi solidísimo, houbo como 65 anos seguidos en que sempre gañaron todas as eleccións xerais. Hubo un no 1881 en que o cacicato contrario a nivel global conseguiu que os liberais gañasen, armaron semellante pifostio que se anularon as eleccións, se repetiron e, por suposto, gañaron eles, os bugallar. De maneira que hubo un completo dominio dun sistema caciquil moi arraigado en todos os concellos do condado, en todos, eh? En realidad era o partido xudicial de Ponteareas Cañiza, o sea, que incluía máis que os concellos do condado. A pregunta é, e quen participaba neste caciquismo? No? Era un gran señor que viña e repartía favores? Sí, pero quen eran os intermediarios que contactaban con Coa xente? Pois, en primeiro lugar, hai que ter en conta que á altura de 1911, cando sucederon os feitos, aínda estábamos en Galicia nunha estrutura económica agraria de carácter casi feudal, que era o sistema dos foros. O sistema dos foros. Os campesiños traballaban, pero traballaban terras polas cales tiñan que estar pagando rentas todos os anos. Quen eran os donos dos foros? Pois basicamente agrupáronse en torno ao Partido Conservador no que militaba Bullayá. É dicir, os membros do Partido Conservador son foristas, son donos das terras e perciben rentas. Calquera actitude, por exemplo, a actitude dos agrarios, que leve aparellado a desaparición dese sistema para que as terras sexan propiedade privada de cada un dos que traballa e podan vivir dunha maneira máis de mellor maneira, pois son o enemigo a batir. Enemigo que, despois de tantos anos de absoluto dominio do sistema, calquera oposición a este sistema, é dicir, por exemplo, a de Francisco Rodríguez, pois era inaceptable para a xente que tanto tempo estaba aquí dominando, e era inaceptable. A documentación do que nos fala era prepotencia tremenda que amosaron o secretario do Concello de Salvaterra e os seus fillos no momento de cometer o crimen. Unha prepotencia tremenda, antes e despois e as influencias que tiveron, foron as que permitiron as influencias caciquís. É dicir, aí estivo Gabino Bugallal, que chegou aquí a decir no, este José Ramón, no, tenemos que acabar con él, pero por detrás estaba organizando todo para que pudiese sair libre, por exemplo, non? Os rendistas son un baluarte do Partido Conservador e do sistema caciquil dos Bugallal en Ponteareas. Ponteareas, Salvaterras, Neves, Mondariz. Os rendistas. E isto está demostrado, eh? Sabemos que os Bugallal, os Sarmiento, os Mosquera, os Outerelo, os Caldeira, que son nomes, sobre todo da zona de Ponteareas, pero tamén de aquí de Salvaterra, pois tiñan foros e cobraban foros, percibían foros, non? Os prestamistas. Temos un prestamista de Salvaterra que se chamaba Manuel Alonso Soto, que sistemáticamente aparece no rexistro da propiedade, que eu traballei hai moitos anos, facendo préstamos con uns intereses que al final acaban sendo intereses usurarios e que incautan a fincas ou perdoan as débedas a cambio de pertencer a iso que se chama a clientela, os clientes dos caciques, non? De maneira que así é outra maneira como o caciquismo dos Bugallal se vai asentando e vai tendo, dependendo deles, a moitísimas persoas. Os médicos. Houbo dous médicos que estiveron, creo, intervindo, e o meu bisavó, León Mosquera, era un deles, era do Partido Conservador, foi o brazo dereito de Bugallal durante moito tempo, igual que Rafael Candeira, igual que José Outerelo, que era outro médico, e fixeron autopsia. A autopsia a mí pareceume bastante profesional. Describiron con detalle, por lo menos o que aparece na prensa del TEA, describiron con detalle como recibiu os balazos, por donde, que incidencia tivo, onde, todo, o sea, todo perfectamente descrito, a pesar de que, evidentemente, de a súa actitud profesional é impecable, pero a actitud política, pois é de colaboración con todo este tinglado caciquil. Hai un poema de un poeta que era de Ponteareas, que se chamaba Quijano, que fala de Don León, decía que xa Don León, que conta como os campesiños que non tiñan casi nin que comer e tal, cando chegaba Don León, que era o médico que lle resolvía os problemas, decía: "Ai, Dios nos lo envía". Asombrado. Esa influencia social é un elemento que se enfoca desde o punto de vista da política caciquil para recadar votos, igual que a dos rendistas, igual que a dos prestamistas, igual que os do clero. Temos mostras gráficas, gráficas e escritas, da cantidad de curas párrocos que son non só partidarios, sino militantes das filas de Bugallal. Se fotografan. E cando hai unha reunión no condado de Gabino Bugallal, que vén de vacacións, e de todo o seu séquito, aparecen, eu teño contabilizado nunha fotografía sete curas. Están alí participando. E sei, ademais, por outros medios, que tiñan unha actitude moi activa na hora de chegar ás eleccións, para conseguir visitar todas e cada unha das casas das súas parroquias para advertirlles que había que votar ás persoas que eran católicas, apostólicas e romanas e non os liberais ou os republicanos, que eran outras cousas, eran librepensadores, anticatólicos e cousas así, les decía. De maneira que o clero tamén era recadador de clientela para... E logo, por suposto, o aparato municipal completo. Non era como agora. Cando o Partido Conservador manda, todos os funcionarios desaparecen e aparecen todos os funcionarios do Partido Conservador. Cando aparecen outro partido, pois entón desaparecen esos funcionarios e aparecen todos os funcionarios do outro partido. E aquí e tiña unha actividade pois de constante movimento para conseguir acarrear votos nas eleccións, para manipular actas, para cambiar os censos electorais, que ese é un punto clave para logo poder gañar as eleccións sin necesidade de facer pucheirazo, que tamén se facía, por suposto. En fin, hai un montón de historias de un equipo completo que se perde, xa non somos capaces de decir ata onde chega, pero que configura o que é unhas relacións persoais entre o cacique, aquel que ten unha superioridade de alguna maneira sobre a poboación en xeral e sobre o campesiñado en particular, que permite que logo, no momento das eleccións, logo de recibir favores, logo de recibir prebendas, o único que teñen que facer é pagar cun voto. Iso é gratis. E, en cambio, a eles soluciónanlles moitos problemas. Así se entende por que tivo tanto arraigo, porque estamos na mentalidade prácticamente feudal de dependencia persoal entre un señor que ten unha categoría superior e que ten máis poder, e que ten poder de intermediación coas altas esferas para conseguir favores, por exemplo, e o campesiño que nada ten e que necesita de todo. Esa é a razón pola cal Lamas Carvajal, no seu famoso libro O Catecismo do Labrego, decía cousas como esta: Que cousas son as que credes como labregos? Os artículos, principalmente, como se conteñen no credo. Para que son os artículos? Para dar noticia dos deuses da nosa aldea. Quen son eses deuses? O alcalde noso señor, o secretario noso amo e o cacique o noso dono. Quen é o alcalde noso señor? É a cousa máis condenada que se pode dicir nin pensar. Un señor infinitamente malo, burro, larpeiro, inxusto, principio de todas as nosas desgracias e fin de todas as nosas facendas. A condenadísima Trinidade quen é? É o mesmo alcalde, o mesmo secretario e o mesmo cacique. Tres persoas distintas e unha soia calamidade verdadeira. Así explica con esta gracia imparable, sin meterse en religión para nada, simplemente utilizando a fórmula do catecismo para criticar a realidade social que están vivindo naquele momento. Si nos metemos en métodos electorais, o enchufismo, o nepotismo, o reparto de imposto de consumos, isto é moi importante. Saben que había un imposto odiado, que era o imposto de consumos. Ao Concello de Salvaterra poñíanlle unha cantidade global de cartos que tiña que entregar á Facenda Pública, sexa a Diputación ou sexa ao Estado. E iso se reparte entre cada un dos veciños. Tá? Si eres amigo do alcalde, recibes, tes unha cuota máis pequena. Non depende da túa renda. Bueno, teóricamente depende da túa renda, pero na práctica non. Entón, o imposto de consumos foi un instrumento caciquil utilizado sistemáticamente para poder presionar e para poder facer que a xente diga, bueno, se eu son amigo do cacique me vai tocar pagar menos ou non pagar nada. En cambio, se son enemigo, xa decían eles mesmos, amenazaban co que, cuidadito, que despois ven o imposto de consumos. Era unha maneira de presionarlos. A administración de xusticia en mans do cacicato correspondente. Hai que ter en conta que os Bugallal escalaron ata a máis altas a administración do Estado. Gabino Bugallal llegou de ser unhas 11 veces ministro. Unha vez presidente do Consello de Ministros. É dicir, en toda a súa familia foi colocándose nos postos de poder, sobre todo que ten que ver coa economía, que ten que ver coa xustiza. E aí hai casos que están máis demostrados como utilizaban a xusticia para conseguir un fin político. Está demostrado. Bueno, moitas veces se suspenden as corporacións antes das eleccións, si é que non son da nosa liña. Hai cantidad de... Bueno, e entre eles está a concesión de estancos. E digo isto é unha maneira de convencer a alguén para decir, bueno, me das un favor económico importante, entón ti vas a ser dos meus. E isto parece que ten moito que ver co que lle pasou a Pancho. En fin, non vou agora meterme, porque non me toca a min, sobre procedementos electorais, cacicadas, pucheirazos, falsificación de actas, suspensión de eleccións, que houbo varias no condado naquel período, o que se fai durante o período electoral, os pucheirazos, en fin, e despois o que se fai despois das eleccións. Si na Diputación dominan os meus, eu protesto se perdín as eleccións e seguramente me van a dar a razón. En cambio, si a Deputación é dun color e o que pasou aquí é de color distinto, calquera reclamación, por flagrante que sexa, non lle pasa nada. Se nega, négase e xa está, aí maioría, non? De maneira que, con todo este tinglado caciquil establecido moi consolidado e no condado moi arraigado no condado, é co que nos encontramos cando aparece o fenómeno, un fenómeno de contestación, porque ata 1911 ou pouco antes non hai unha auténtica contestación social. Hai unha contestación política que ás veces ten éxito, pero moi poucas veces, dos republicanos, dos antigos republicanos da época da Primeira República, dos liberais, que son parecidos aos conservadores, un pouco diferentes, pero cando chega o agrarismo é cando empeza a auténtica contestación. Contestación social, que ten poucos efectos electorais de momento, pero que acabará tendos décadas despois. A época de Francisco Rodríguez é a época de inicio do proceso de asociacionismo agrario, sobre todo na zona do condado. E esa, a pesar de que xa en Ponteareas estaba organizándose e en Salvaterra tamén moitas sociedades agrarias, unha expresión xornalística deste agrarismo que era el TEA, que empezaba a poñer as bases de algo novo, de algo que non, porque era republicanismo e agrarismo ao mesmo tempo, non? Sin embargo, nesta época parece que parecía intolerable que alguén se puidese opoñer ao todopoderoso secretario do Concello de Salvaterra e que non aceptase as inxusticias que estaban cometendo coa persoa, non? En este contexto caciquil de foros, é onde se debe inscribir pois o que sucedeu e que se narra con tanto detalle e tan ben contado no libro de Xaque, O crime de Salvaterra en 1911. Como queira, Gonzalo. Vale. Primero agradecer la invitación de Antón Lorenzo para participar en esta presentación y después señalar que este libro lo encuentro muy fundamentado a nivel documentación. Veo que ha consultado archivos, que ha consultado estadísticas diversas, que ha consultado documentación electoral, censos, monografías, todo tipo de obras y especialmente consultó artículos de prensa. Los artículos de prensa y una crónica de la corrupción judicial, es decir, una enorme injusticia porque el tribunal trató a los verdugos como víctimas y a la víctima como verdugo. Y no solamente perjudicó hasta el punto de la muerte a la víctima, sino que dejó desamparada a toda su familia. Y eso la llevó a un desarraigo y la llevó a dividir la familia. Pero eso lo va a comentar Nicolás Vigarelli, que es descendiente directo de Pancho. Vamos a ver, otro aspecto es que en el libro yo lo encuentro de una gran minuciosidad, lo encuentro que hay un aspecto, y es que el tribunal es especialmente duro con la víctima y no solamente la trata mal, sino que también a los testigos los trata mal y no tiene en cuenta las presiones que el régimen caciquil está ejerciendo sobre muchos de los testigos, algunos de ellos testigos falsos, otros testigos forzados, otros chantajeados. Entonces, y entre estos testigos está mi bisabuelo, Francisco Suárez. Francisco, mi bisabuelo, que presenció, estaba a unos 200 metros de lo que ocurrió, del crimen, y entonces se acercó y escuchó el diálogo que había entre la víctima tiroteada y los que lo tirotearon, y entonces cuando tocó declarar, declaró delante del tribunal, pero luego sufrió las consecuencias que sufrías si decías la verdad, porque él era un sargento de carabineros retirado y dijo la verdad, dijo lo que vio. Entonces, cuando en un momento dado, días después, cuando venía mi bisabuelo, venía desde la picada, desde el Monte del Visco, donde es el regato del Matadero, ese arco por donde pasa el regato debajo de las vías del ferrocarril, venía por el camino de la vía del tren, se cruzó con dos hijos de Ramón Alonso, que le empujaron por un terraplén. Y tuvo la suerte de poderse agarrar a un pino, quedar enganchado en un pino, y no pasó, la cuestión no pasó a mayores. Entonces, esta es una tradición familiar, no ocurrió nada, en el sentido de que no denunció, porque comprendía, mi bisabuelo, comprendía que al final hubiera sido una versión de dos personas contra una y que probablemente acabaría él teniendo problemas, no solamente problemas a posteriori por enfrentarse a esa familia, sino también que podría en el propio juicio recibir las culpas y ser la persona agresora, con lo cual decidió, pues, no hacer ninguna denuncia y se limitó a convivir. Aparte que era jubilado y tenía 65 años, claro, y los que le empujaron tenían 20 y pocos años. Entonces, esto significa un trato muy malo por parte del tribunal, que el jurado se portó muy mal, invirtió los términos y desprotegió a la víctima, desprotegió y no tuvo en cuenta el tipo de declaraciones de los testigos y, bueno, fue un verdadero desaguisado, ¿no? Fue una verdadera cacicada, incluso la del tribunal, que al final, pues, fue cómplice de todo lo que sucedió, de todo lo mal que se hizo todo, y cómplice, en cierto modo, del crimen, claro. Entonces, este libro de Antón me parece que tiene una gran importancia porque hace una reparación de la persona, una reparación de alguien que su único, digamos, delito, entre comillas, fue enfrentarse a un poder caciquil, uniendo a varias, haciendo una asociación de gente labradora y tuvo la valentía de cuestionar el poder caciquil y enfrentarse a él, y evidentemente, pues, salió perdiendo, claro. Pero precisamente este libro recupera esa memoria y lo bonito es que hace vencer la memoria sobre el olvido y le da dignidad a la persona que sufrió, pues, una gran injusticia. Y esto nos lleva a entender que la historia puede enmendar situaciones de injusticia, y este es el caso. En este libro, que es pura historia y bien documentada, se dignifica y se trae de nuevo a este hombre, porque lo que ocurrió en su momento fue un desaguisado judicial, fue una herida judicial, fue una llaga judicial que todavía colea 100 años después. 114 años después, estamos aquí reunidos hablando de una injusticia enorme que hubo por parte de un jurado que hizo auténticas barbaridades, invirtiendo los papeles, haciendo inocente a quien era un verdugo, haciendo verdugo y convirtiendo en verdugos a los inocentes. O sea, hizo un desaguisado tremendo, ¿no? Entonces, lo bueno de este libro es que 114 años después pone luz donde había oscuridad, pone palabra donde había silencio, y donde quisieron callar a un hombre, no pudieron callarlo. Y en este libro se demuestra que puede reintegrarse y debe integrarse, y se reintegrará este hombre en la memoria, en la mejor memoria, en la actualidad. Porque en su momento, hace 100 años, se hicieron rumores falsos de que venía de Buenos Aires comisionado para hacer daño a Ramón Alonso, y no, simplemente fue una cacicada y fue un enfrentamiento entre un poder incipiente de organización agraria que se enfrentaba a un viejo poder caciquil. Y el resultado fue que ocurrió la desgracia o el crimen por el lado más débil, simplemente. Porque al final fueron 3 o 4 personas los que dispararon sobre una sola persona. Bien, entonces, hablando de la justicia, quiero citar una frase de Salvador Allende que dice: no basta que todos sean iguales ante la ley, es necesario que la ley sea igual delante de todos. Y esta es la enseñanza. Esta es la enseñanza. Muchas gracias por invitarme. No tengo nada más que decir. Nicolás, cando queiras. Bueno, hola, boas tardes. Eu vou Gracias a todos por estar acá. Para mí es una emoción gigante todo esto. Espero que la emoción me deje hablar. A mí me toca un poco contar cómo conozco a Antón, cómo llego hasta acá, a estar hoy aquí entre ustedes. Y un poco, bueno, esto surge, claro, a partir de la figura de Pancho. Mi abuela se llamaba Jesusa, doña Jesusa, vivía en el barrio de Florida, en Buenos Aires, un barrio de casas bajas en el que yo también me crié. Tenía un jardín precioso en el medio de la ciudad, en donde tenía una parra muy linda. Yo entendí lo que significan las parras cuando vine mucho tiempo después acá a Galicia. Pero bueno, me acuerdo que hasta los últimos momentos de su vida lo volvía loco a mi papá todo el tiempo para que vaya a cortarle la parra. Ella quería que la parra esté bien. Y la verdad que ese jardín era como otro lugar en el mundo dentro de Buenos Aires. Mi abuela estuvo muy presente en mi infancia, una gallega de pocas sonrisas, de presencia muy fuerte. Vivíamos cerca, entonces yo la iba a visitar mucho con mi papá, íbamos a tomar unos mates a la casa de ella. Una tarde en la que yo era, no sé, pequeño, tendría 7, 8 años, que no me lo olvido más, yo llegué a la casa y ella tenía sobre la mesa de su comedor un montón de periódicos viejos, que ya estaban amarillos por el paso del tiempo, ella los había plastificado, y en el periódico decía: conmemoramos el asesinato del mártir Pancho Rodríguez en la plaza del pueblo. Bueno, a mí me surgieron muchísimas preguntas, que quién era abuela, por qué lo mataron. Y mi abuela llegó a contestarme todo lo que ella sabía, y para la edad que yo tenía también era mi papá, lo mataron por organizarse con los campesinos para que consigan la propiedad de su tierra. Eso fue la única vez que hablamos del tema con mi abuela. Yo era chico, mi abuela en el 2003 murió con 93 años, madera de Carballo, duró mucho tiempo. Y a mí me quedaron muchísimas preguntas que con el tiempo también creciendo las fui formulando. En el 2006 yo viajé a España a visitar a mi tío. Mi tío fue uno de los tantos, tío por línea materna, digamos, de los tantos que con la crisis del 2001 en Argentina vinieron para vivir acá. Yo en el 2006 terminé el colegio y lo vine a visitar. Y resulta que mi prima, más grande que yo, Maki, había estado buscando por internet información sobre mi bisabuelo. Y así había llegado no solo al libro este que compila todas las notas del TEA, que usa mucho Antón en el libro, sino también que se había puesto en contacto con este hombre que está acá y le comentó que yo iba para España. Así que nos encontramos con Gonzalo en la estación Esperanza, ahí cerca de donde vive mi tío. Y le pude hacer a él un montón de preguntas que no había podido llegárselas a hacer a mi abuela, y de las buenas respuestas que surgen, más preguntas. Entonces yo me fui de ese día, bueno, queriendo también indagar como mucho más en esta historia. Yo seguí viviendo en Argentina, mi familia no se hablaba mucho de política, tendría que ver quizás con lo que había sido nuestra historia, pero bueno, a mí me conmovió la historia de Pancho. Yo milité después de eso 10 años en un partido de izquierda en Argentina, fui consejero estudiantil por la Universidad de Buenos Aires, en el Partido de los Trabajadores Socialistas, quizás lo conocen, el partido de Myriam Bregman, gente, bueno, buenísima gente que no estoy ahí porque simplemente he decidido venir acá. Entonces, en el año, cuando cumplo 30 años, en el año 2018 yo me vengo a vivir a Barcelona. Y en Barcelona decido ponerme a estudiar historia. Yo estudiaba sociología en Buenos Aires, no la había terminado, me interesaba estudiar historia. Y a partir de ese momento surge la figura de Antón. A mí Gonzalo me venía hablando de Antón, nosotros mantuvimos el contacto, nos fuimos encontrando algunas veces más, y él me decía siempre, tenés que conocer a Antón, tenés que conocer a Antón, y bueno, las cosas van pasando al tiempo que tienen que pasar. Y empezamos a hablar con Antón, primero por mail, después por teléfono. Yo le cuento que iba a estudiar el caso de Pancho para hacer mi tesis de final de grado, y él me ayudó muchísimo. Él, bueno, todavía estaba trabajando en el ferrocarril en ese momento y ya estaba con el libro trabajando, y bueno, ahí empezó una relación que sigue hasta hoy. De hecho, Javi, el hijo de Antón, estaba viviendo en Barcelona, y a partir de ahí yo también me empecé a juntar con Javi, y bueno, todo lo que surgía a partir de la figura de Pancho empezó a convertirse en nuevas amistades y un nuevo mundo para mí. En el 2020 Yo viajo a Galicia por primera vez, pillo un vuelo barato de Barcelona, nunca había estado en Galicia y vengo en febrero de 2020, antes de la pandemia, que era carnaval. Bueno, a mí conocer el lugar, no sé, me hizo sentir como muy cerca de muchas cosas que tenían que ver con mi abuela. Me acuerdo en la plaza de Cervantes tomando una cerveza, escuchando ahí una moñeira y las gaitas, y yo llorando de la emoción y el cantinero mirándome con cara de ¿qué le pasa a este, no? Pero bueno, vuelvo a Barcelona, decidido que me quería venir a vivir acá, que es donde vivo ahora, en Santiago, y aprovecho que estoy estudiando historia para pedirme un intercambio de los que se hacen como el Erasmus, que se hacen dentro de España. Me lo dan ese intercambio, en el medio surge la pandemia, todo, no sabía si iba a poder venir, pero bueno, agarro mis cosas en junio de 2020, paso por la casa de mi tío y le digo, tío, ¿sabés qué voy a hacer? Aparte de irme a vivir a Santiago, no voy a ir como va la gente normal, que se toma el avión y llega. Digo, me voy a ir caminando y voy a pasar por Salvaterra, creo que es momento de pasar por ahí. Mi tío me dijo, de puta madre, llévate la bicicleta esta que compré en el Decathlon, no la usé nunca, así que me dio la bicicleta. Me fui en un bus a Coimbra y empecé a pedalear. Un viaje hermoso, lindo, no había nadie, era pandemia en ese momento, solo estaban, quizás no estaban las fronteras abiertas, entonces llegaba de repente a los albergues, estaba cerrado, el teléfono ahí del alberguero en la puerta, lo llamaba, ¿quieres dormir? Sí. Levanta la piedra, agarra la llave y entra, duerme. Y así, era una cosa increíble. Hasta que, bueno, fui llegando. Llegué a Salvaterra, el día que estaba por llegar, que me iba a recibir Antón, me llamó Antón 2 o 3 horas antes de que llegue, yo iba en bicicleta, y Antón me dijo, como es Antón, ahí todo correcto, me dijo, Nicolás, ¿quieres conocer a tu familia? Digo, pero claro, Antón, yo en parte ni sabía que tenía familia, mi abuela se fue allá, nunca más volvió, de puta madre, claro, ¿cómo no voy a querer conocer a mi familia? Y llegué, me recibió Antón acá, en la cuesta donde pasó todo, me contó la historia que yo ya la sabía, pero era estar en el lugar, verlo, vivirlo, frente a la iglesia de San Lorenzo. Al rato llegó mi prima, Maricruz, y fue sentir que la familia se volvía a juntar después de muchísimo tiempo. Y bueno, ahí empezó una relación que sigue hasta hoy, perdón. Ahí empieza otra historia dentro de la historia, que es con mi prima, con pandemia, con la mascarilla puesta, pero llevándome para todos lados para conocer familia, y fue una tarde muy intensa para mí. Ahí fuimos a la casa de Alcira, a la casa de Raquel. Me acuerdo que yo les pregunté cómo habían llevado la historia de ser los familiares del asesinado, digamos, la marca de Caín tenía mi familia. Y ella me contó que la mantenían boca en boca en las reuniones, en Navidad, en las fiestas, se charlaba entre todos de quién había sido y de qué había pasado. Y nada, yo les agradecí y les agradezco por haberse... Porque claro, ¿qué pasa con la impunidad? La impunidad lo que quiere hacer también es que vos creas que no tenías la razón, que eras el culpable, digamos. Y sin embargo, agradezco que mi familia se quedó aquí, siguió trabajando y cuidando la misma tierra que cuidaba Pancho, y eso permite que hoy podamos también estar acá haciendo esta recuperación histórica. Hablaba también con mi prima en una charla posterior a eso, con mi prima Maricruz, y me decía, primo, qué triste nuestra historia. Y es cierto, es triste, pero yo te decía que si uno pudiese elegir, es un juego, ¿no? Uno no puede elegir lo que toca, toca. Pero si yo pudiese elegir, yo elijo ser el bisnieto de Pancho, porque a mí me da orgullo que mi abuelo haya estado del lado correcto de la historia. Entonces, prefiero sin duda tener que soportar el dolor de la injusticia, pero saber que éramos los que estábamos peleando por lo correcto y que no somos los que generamos esa injusticia. Creo que es un hallazgo del libro de Antón, entre otras cosas, un hallazgo histórico y periodístico, llamar a Pancho como lo que fue el primer mártir del agrarismo. Creo que eso vos lo encontraste en la placa que estaba en lo que era la Casa de la Música, que así lo habían llamado a él, ¿no? No. En un periódico. Iso foi en unha carta que se reenviou a A Manuel Mariño, último alcalde republicano en 1928. Ok. Despois pondrei aí. Y porque el agrarismo fue un movimiento político, fue el movimiento político, cito a un historiador que es Miguel Cabo Villaverde, que lo nombra como el movimiento político más importante de la historia de la Galicia contemporánea, por la intensidad que tuvo, pero también por la extensión en el tiempo, duró aproximadamente 50 años. Y entre otras cosas, es importante el agrarismo porque primero que la política a partir de los agrarios se empezó, la política, los mitines y la prensa se empezó a escribir en gallego, fue pionero en ese sentido. También por el rol que ocupó la mujer, porque la mujer era una parte importantísima, formó parte incluso de muchas directivas de agrarios, formaba parte de las directivas de las mujeres, muchas casas de familias habían quedado sin los hombres y la mujer se ponía delante de todo eso, y era un movimiento que funcionaba como en cadena, ¿no? Digamos, todo empezaba en la charla de los agrarios, pero después eso se llevaba a toda la comunidad a partir de la relación que tenían las mujeres, y así se generaban grandes como resistencias, los impagos y todo lo que vino después. También porque el agrarismo fue clave en construir un montón de las escuelas en las que salieron del analfabetismo de los nenos de las aldeas, porque el dinero lo enviaban los emigrantes y la patrocinaban, pero los agrarios eran los que ponían en pie esos proyectos. Y no solo porque no estamos hablando solo de una historia de mártires y de injusticia, también estamos hablando, que luego continuó, quizás lo más conocido fue los mártires de Sobrero en 1922, que hubo 3 muertos, y tantos más. Pero hay que tener en cuenta que esto terminó en la conquista de la propiedad de la tierra por el campesinado galego. Ustedes son de aquí y se han acostumbrado a ver el terreno y quizás lo que uno ve todos los días no ve lo excepcional. Pero es una particularidad de Galicia que cada familia sea dueña de su casa y de su leira. Y eso no podía haber sido de otra forma si no era por la pelea que hicieron todos estos agrarios, de las cuales Pancho le tocó ser un iniciador, quizás cuando el movimiento era más débil. Hay un gráfico en el libro Agrarismo de Cabo Villaverde que marca cómo fue creciendo la afiliación y la generación de esas sociedades agrarias, y los 2 años posteriores a la muerte de Pancho es el boom en el que más surgen las sociedades agrarias. Así que probablemente haya tenido muchísimo que ver, no solo el asesinato, sino todo el movimiento de solidaridad y de intentar que se haga justicia con el caso de Pancho. Yo creo que el franquismo se dedicó, pese a que no fue un caso durante el franquismo, pero el franquismo, fíjense cómo se dedicó a borrar la memoria de Pancho, porque esta calle acá, que hoy se llama Ramón y Cajal, que le habían puesto el nombre de Pancho, los vecinos de este lugar, de Salvaterra, durante lo que era la República, la Segunda República, después se encargó el franquismo de borrarlo. Y uno dice, mierda, cómo hay una continuidad entre esas clases de los caciques y los que vinieron después con el franquismo, que mientras se encargaron de borrar la memoria de Pancho, también se encargaron de mantener las calles Bugalal, las plazas Bugalal, los bustos de Bugalal, que siguen estando por ahí. Yo no creo que haya que sacar esos bustos ni sacar esas calles, pero creo que para que la historia sea completa debería volver a estar el nombre de Pancho ahí. Porque esta historia no es la historia de Pancho, es la historia de un pueblo que se organizó, que peleó contra los poderes, que así conquistó, entre otras cosas, la propiedad de la tierra, y saber esas cosas de tus antepasados te empodera. Y cuando te sacan la historia, quieren que básicamente no tengas poder, no sientas ese orgullo. Entonces, para mí el libro de Antón es importantísimo en la biblioteca de cualquier gallego que le interesa, y gallega que les interese conocer su propia historia, porque es de lo más rico que dio la Galicia en el mundo contemporáneo, en la edad contemporánea, y para mí es un escalón importantísimo para lograr lo que yo creo que me puse como un objetivo y creo que lo podemos lograr, que es que esa calle vuelva a tener el nombre que tuvo. Para eso estoy haciendo una junta de firmas que la vengo haciendo hace ya un año, para las que les voy a repartir ahora estos papelitos, en donde cuenta brevemente la historia y también con el QR ya se puede firmar directamente. Vamos más de 300 firmas, no sé cuántas quiero encontrar, no sé cuántas son las necesarias, pero sí sé que cuantos más sean, el día que se pueden llevar también para repartir más de uno, si quieren, no hay problema, que tengo varios. Pero bueno, Creo que el objetivo es que el día de mañana poder acercar esas firmas al Concello y lograr que la calle vuelva a llamarse como se llamaba, Rúa Pancho Rodríguez. Muchas gracias y eternamente agradecido a Antón por haber escrito este libro. Intentarei ser o máis breve posible. Bueno, aquí vedes a portada do libro. Despois explicarei o orixen dese dibuxo, pero previamente quero deixar claro algunhas cousas. Primeiro, eu non son historiador, como algún insiste por aí. Solo son un investigador aficionado en estes temas. O libro é unha homenaxe a Pancho e a todos os labradores e agraristas en general. Como tal, non está orientado a vender máis alto. Sí, tens que falar alto. Non é por de pé, falar máis alto. Non está orientado a gañar diñeiro con el. O prezo é moi axustado. Todo mo paguei eu e só trato de recuperar o diñeiro, máis nada. O libro tuvo como orixe, esta non é unha boa imaxe, pero a portada do libro de 1914 da imprenta La Popular de Vigo, feito ou pedido polos comités auxiliares de las Sociedades Agrícolas de Puente Areas en Buenos Aires y Montevideo. Que pasa? Que este libro está basado exclusivamente nas crónicas del periódico El Tea, que morreu por razóns obvias en 1936. E bueno, eu fun moito máis aló. Ben, o prólogo, este libro ten dous prólogos, un en castelán, feito por Nicolás, e outro en galego por min. Eu todo o que escribo, escribo en galego. Todo o que está en castelán, pois son transcripcións de actas municipales, de actas do arquivo histórico, de actas da Diputación, etc., dos periódicos, dos xornais, etc. Vale? Aquí temos a primeira fotografía que chegou ás miñas mans de Nicolás e Gonzalo en Madrid. Eu non sei agora se me borrou de aquí o tema do ano. Recordas en que ano sería, Nicolás? Bueno. Eso sería 2018. Sí, bueno, é que en este formato me desapareceu certa información que tiña eu por aí, pero non pasa nada. Este é Nicolás Vigarelli cando chegou por primeira vez a Salvaterra, xustamente fotografado na rúa onde asasinaron a seu bisavó. Teño máis fotografías, pero non vamos a ponernos aquí a pasar fotos, entonces trataremos de ser breves e ir pasando. Bueno, falábamos antes das rentas, do pago dos foros. Estes son dous recibos de rentas forales da condesa viuda de Torrecedeira. Póñoos a modo de exemplo, porque teño decenas e decenas deles. Teño que facer un inciso tamén para un pouco explicar como eu chego a Nicolás. Eu era seguidor dun blog, Largando Lastre y Letras, de un sobriño da que fora funcionaria municipal, Nair Presa, á súa vez filla de Santiago Presa Boente, que tamén foi secretario municipal. Este blog de Jesús Presa, eu era un seguidor del, e bueno, un día saiu unha persona aí facendo un comentario sobre temas da Guerra Civil, e quen era? Gonzalo Gil. Eu recoñecín inmediatamente porque somos amigos da infancia, digo, anda. Entón me puxen en contacto con el e xa non nos perdemos desde aquela, 50 e tantos anos sin falarnos, pero bueno. E un día vai e me di, oye, falamos do tema de Pancho e todo isto, e dice, oye, que me acabo de encontrar con un bisneto de Pancho en Madrid, Nicolás. Digo, como? Non me perdas de vista ese mozo baixo ningún concepto. Claro, eras un eslabón perdido importantísimo. Quen iba a encontrar un descendiente de Pancho despois de cento e pico de anos en Bos Aires? Pero aparece en Madrid, Nicolás. Ben, Nicolás se me vai para Barcelona. Cadra que en Barcelona en aquel momento estaba o meu fillo máis novo traballando, dígolle: "Mira, aí tes o teléfono de Nicolás, non o perdas de vista", que eu non podo perder este contacto. Eu estou falando do meu punto de vista, ti falaches antes do teu, bueno. De Barcelona, pois eso, apareceu, como vistes antes, en Salvaterra un bon día, que foi unha felicidade para min, desde logo. E bueno, hai outra anécdota que me gustaría contar, que é un día na cafetería Vagalume, a que rexenta a cafetería, que non me acordo como se chama, me dice: "Hai un libro sobre un señor de Salvaterra que se chama Manuel Molares", ou se chamaba, un evangelista da familia dos Valero, a casa dos Valero, que se chama Evangélica Memoria, está por aí, quen sabe diso, do escritor Xavier Alcalá. Resulta que non era un libro, era unha triloxía, que a teño en casa e ben lida. Que sucede? Que digo, pois a mí me interesa moito coñecer a Xavier Alcalá, e non parei hasta conseguir o seu contacto. E así falando con el un día, me di: "Pero tú de Salvaterra, eu te conozo a un de Salvaterra tamén, que espera que che paso o teléfono", non sei se me pasou o teléfono del ou lle pasei o meu, xa non me lembro ben porque os anos pasaron. E quen resulta que é? Xosé Manuel Soutullo. Xosé Manuel Soutullo tamén é amigo meu de infancia, coñecido da infancia. Eh? E son tamén bisnetos, pero da outra parte. Outro eslabón perdido, despois de 50 e tantos anos que aparece. Ben, como consecuencia deste contacto, entre outras cousas, pois me recomendou incardinar este traballo no seu contexto histórico, o contexto histórico da restauración borbónica. Eh? En fin, aparece por aquí Alfonso XII, traído polos militares e polos monárquicos, vou a ser moi breve con isto. Este home casou con María Cristina, el falleceu pronto, deixou grávida a María Cristina, dela naceu Alfonso XIII, bueno, e este é o período no que se desenrolan o caso de Pancho e todos estes agraristas, que vai de 1874 a 1936. Xa dixen antes que eu non son historiador, entonces fixen unha cousa moi breve. Ben, no asunto dos foros e do agrarismo, pois xa falou sobradamente Francisco Candeira. De todos os modos, quero decir que eu aproveitei textos do Instituto de Estudios Agrarios Mártires de Sobredo, aproveitei tamén de Miguel Cabo Villaverde, que el Foro Gallego en su fase final, curiosamente foi profesor de Nicolás. Parece que está cheo de casualidades. Aproveitei tamén algunha información de unha obra en dous tomos que chegou á miña man dunha forma así un pouco rocambolesca, pero que é moi importante para aquel que toque o tema dos galegos na Argentina, que se chama Alberto Vilanova Rodríguez, unha obra importantísima. Tamén aproveitei a inmensa xenerosidade de Miguel Mon, que está hoxe aquí presente, pois os foros, traballo dos foros, o estudio dos foros, que só foi a tesis de doutoramento era teu bisavó, non? Ben, Alejandro Mon Landa e Landa. Aquí temos, por certo, un foro, se ve mal, pero se ve. Censos y rentas forales, nada menos que do propio José Ramón Alonso. Era un recibo de cobrar. Falaba de non sei cantos ferrados, de renda, e cada ferrado equivalía a 5 pesetas da época. Ben, no tema do agrarismo, utilicei parte de traballos de un profesor, un historiador que dá clases no Instituto de Lugo, que eu non o coñecía absolutamente de nada, se chama Enrique Herbés Sayar, pero claro, a tesi de licenciatura del era sobre o agrarismo no condado. Entón a mí me interesaba un montón, pero busca, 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 non había maneira de dar coa tesis por ningún lado. A tesis non aparecía porque non estaba, e sigue sin publicarse. Pero, buscando, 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 unha tarde de domingo destas chuviosas, me encontrei con unha señora que se apellidaba Herbés Sayar. A Universidade de Santiago tamén máis funcionario, e dixo, ten que ser mi irmán. E correo electrónico, a través dese correo electrónico, expliquei o porqué, e me puxo en contacto con Herbés. E Herbés, sin coñecerme de nada, xenerosamente me pasou a tesis. Doctoral, sí, no, doctoral, no, tesis de licenciatura. Ben, unha das cousas que encontrei nas miñas pescudas foi un cuadro de sociedades agrícolas creadas en aquel tempo. Entre elas estaba a Unión Campesina de Fornelos, do 7 de marzo de 1911, creada precisamente por Francisco Rodríguez. Estes tipo de sindicatos que había prácticamente un en cada parroquia, eran de tendencia republicana ou esquerdista. Pode ser republicana de dereita, pero bueno, neste caso a maioría eran máis ben socialistas, diría eu, non? Porque o Partido Comunista daquela non tiña moito. No, comunista. Claro. Ben, aquí tedes, inda que é moi posterior, unha cartilla do Sindicato Agrícola Unión Progresista de Salvaterra de Miño, a sección do Gando. Un recibo do mesmo sindicato de 1931. Como isto lle facía pupa aos caciques, restáballes económicamente, porque non vendían os produtos aos labradores, os labradores organizábanse, ao mellor compraban pois, aquela tonelada de sulfato, vendíano a precio axustado, cando o cacique pois, o que buscaba era pingües beneficios. Entón, que fixeron? Ah, e por outro lado, pois, escapábanse os votos. Os votos. Entón, que pasa? Que, moi intelixentes eles, crearon os sindicatos católicos. Ah, polo medio, se me quedaba isto atrás, que cando saíu o cadro de sociedades, no medio do cadro de sociedades agrícolas, apareceu isto que non ten nada que ver, que é un estandarte dunha coral, Aires do Miño de Salvaterra de 1914, que xa estuvo exposta aquí no 2016, que está en poder dunha veciña, pero eu quixen incluílo no libro por unha razón particular, porque con tantos sindicatos agrícolas ten que quedar algún pendón no fallado de algunha casa por aí. Sí? Tamén documentación, que por certo teño que decir que no Arquivo Histórico Provincial dos sindicatos agrícolas das parroquias de Salvaterra desapareceu absolutamente todo, non hai nada. Sí que hai de Ponteareas, das parroquias de Ponteareas, pero de Salvaterra non hai nada. Os sindicatos agrícolas, pois, por exemplo, no arquivo diocesano de Tui me encontrei co sindicato agrícola católico da parroquia de Alján, Alxea. Este é o libro de socios, teño máis cousas, pero bueno, só vos poño estas dúas. O libro de actas, E hai unha cousa que para que vexades, vou a ler solo un pouquiño, porque non a vou a ler toda para non aburrirvos. Como eran estes sindicatos e quen realmente dirixían isto. Teño que, non sei se... Los que suscriben socios del Sindicato Católico de Alján, que lo son don Manuel Núñez, párroco de Picoña, don José Gil, párroco de Salceda, don Casiano Troncoso, párroco de San Jorge, don Ángel Alfonso, presbítero de Parderrubias, etcétera, etcétera. Padre. Sindicato Católico. Tiña que ser todo padre. Este é unha proba palpable de que, bueno, espero que non me o poengo que mo deixou un bon día, pois que non me castigue, non me volva a deixar máis documentación no arquivo diocesano. Ben, do caciquismo, como xa falou tamén Francisco, non vou a meterme, pero quixen por aquí unha viñeta, un deseño que apareceu no ano tantos nunha revista que se chamaba Vida Gallega, tamén está borrosa aquí, dice, mamai, ai mamai, dixo o que me quedou borroso. Non é fácil. Que bueno, que lle regalaron uns figos, que lle regalaron uns figos o... Ah, gracias, gracias. Dixo o secretario que po proviños de nós, ao cacique fixéronlle mal os figos que lle regalou papai. Ben, esta é unha mostra, boa por tres, é unha acta, é de ben cedo porque é de 1800 non sei que, non o vexo ben. E, como vedes, é unha votación onde arrasaron. Se había 234, os 234 votaron polo mismo. Aí non había pa un, pa outro, pa non, votaron en masa polo mismo. Que falabas ti, Francisco, antes. Outra acta máis, coa mesma historia. Os 269 votaron todos polo mismo. Aquí temos outro. Como era que dixeches aquí? Saca la. Pasa. No, pará. Atrás. Y ahora aparece. Dille a correa de transmisión do cacique aos labregos: Chameivos como amigos, para decirvos que sodes donos de votar por Xan ou Pedro. Si o día de mañán a un lle suben o consumo e a outro lle baixan, ai, iso sí, non vos queixedes. Blanco e en botella. Ben, un dos impostos que falaba antes era o imposto de consumos, pero había outro imposto que para calquera xestión que fixeras tiñas que posuír o carné de identidade antigo, que eran cédulas persoales que había que compralas. Aquí tedes o exemplo de tres, que, bueno, non se ve moi ben, pero era un DNI rústico daquel tempo vale. Bueno, pasamos ao de Francisco Rodríguez. Na lapela da contracapa do libro aparece isto mismo, en color ben feitiño, que pon a Francisco Rodríguez Pancho, primer mártir del agrarismo, asesinado nesta villa el día 2 de enero de 1911. Iso é un erro, porque foi o 2 de setembro. Entonces, cos medios que temos modernos, pois se rectificou. Homenaje a los agrarios de distrito. Esto recibiuno Manuel Mariño, o último alcalde socialista de Salvaterra, en 1928, procedente dos agraristas de Bos Aires, concretamente da Asociación de Residentes de Bos Aires, de Residentes de Salvaterra de Miño en Bos Aires. E por que o primeiro mártir do agrarismo? Bueno, eu vou a deixar de lado o tema dos mártires de Oseira e de Sofán porque teñen unhas connotacións de tipo relixioso, pero non os de Nebra en Porto do Son no 1916 ou de Sobredo en 1922. O de Pancho foi en 1911. Evidentemente tiñan razón. O primeiro mártir do agrarismo foi Pancho. Bueno, pois Pancho emigrara a Bos Aires, non sabemos cando, as miñas pescudas non surtiron efecto en ese aspecto, non aparece nos buscadores que hai, pero posiblemente marchara de adolescente con algún parente, e bueno, en Bos Aires se encontrou con un país avanzado, próspero, democrático, coa democracia que houbera en aquel momento. Posiblemente aprendeu a ler e a escribir alí, despois vos mostrarei un documento onde está a sinatura del. Traballou en esta empresa duns irmáns González, que eran da parroquia de Fornelos da Ribeira, e donde iban a parar moitos das xentes que emigraban de aquella zona do condado. Uns 40 e tantos empregados tiñan daquela. Que facían? Pois aquí temos unha letra de cambio por valor de 80 pesetas da época. Que facían era remitirlle ás familias o diñeiro que podían aforrar alá e gañaban alá. Este é un exemplo, aínda que ven atrás, este de 1886. Teño outro tamén de 1887, pero cuidado, que aquí falamos de 575 pesetas da época, cuidado que iso era un pastón. Eh? E claro, alí tamén vivían como podían e donde podían. Aquí temos un recibo dun alugueiro dun apartamento en Bos Aires de 1886, de 62 pesos sería. Probablemente. Pesos, pesos. Ben, el volve para cá, se casa, e ten varios fillos, entre outros, por exemplo, aquí esta nota del TEA, que dice el día 3, esto es 1910, se celebró el bautizo de una hija de nuestro amigo Francisco Rodríguez, siendo padrinos Jesús Correa y Dolores Orte. Por iso a túa bisavoa, túa avoa, se chamaba Jesusa Dolores, porque a madriña chamábase Dolores tamén. Eh? Este era un activista, evidentemente, porque quen se queixaba daquelas? Pois un home como el, que sabía ler e escribir, e facía as súas queixas. En este caso, unha queixa tamén publicada no Teo en 1910, ao administrador de correos. Non vale a pena lelo, simplemente era unha queixa, e xa está. Ahora ben, unha das, me vades a permitir a expresión, das putadas que lle facían no concello. A el nombrárono, sin el querelo, alcalde de barrio, e como tal obligábano de cando en vez a asistir ao concello. E se non asistía, era multado. Bueno, pois isto, expediente instruído con motivo de la imposición de una multa a Francisco Rodríguez de Lourido. Non vos lo vou a ler porque, entre outras cousas, pero mirad, á esquerda asina Aquilino Álvarez, que era o alcalde, pero o que asina á dereita é o secretario José Ramón Alonso. Esto sí que a cédula de notificación, que esto, siendo las 9 de la mañana de este día y no habiendo comparecido en esta casa consistorial el alcalde de barrio de la parroquia de Lourido, Francisco Rodríguez, sin segundo, sí que sabemos o segundo apelido, pero bueno, normalmente non o utilizaba. Sin segundo, a recibir las órdenes que tuvieran lugar a comunicarle. Non podo ler ben isto. Así, en lugar de cuidar, non, bueno, total, que lle meteron unha multa, e quen asina o documento é José Ramón Alonso, a letra é del todo, de José Ramón Alonso, eh? E bueno, unha das cousas que facía, aparte de ser comerciante, pois sería tamén labrador. E aí aproveito pois unha foto que me toca a min moi de perto, porque eu tamén labrei con ese arado. Ese é mi pai, é mi tío. Esta é a rúa donde mataron a Pancho, desde logo daquela non estaba empedrada nin nada, non existía ningunha das edificacións nin á dereita nin á esquerda. Durante a Segunda República levou o nombre de Pancho. Aquí sí que vou a lervos un pouco. El domingo último celebróse en la plaza del Castillo de esta un mitin de propaganda republicano socialista en el que actuaron varios oradores de Vigo y el señor Garra, don Amaro. También se esperaba, como estaba anunciado, que hablase el señor Arbones de Vigo y otros elementos socialistas de Ponteareas, pero no lo hicieron. E aí este acabou. Se descubrieron tres lápidas con los nombres Plaza de la República, que é esta de aquí, Plaza de Galán y García Hernández y calle de Francisco Rodríguez Pancho. O sea que está documentado, aparte da documentación que hai no propio municipio, no arquivo municipal, etc. Ben, Francisco Rodríguez foi asesinado o 2 de setembro de 1911, tardou bastantes horas en morrer hasta o día seguinte, e testificou en vida claramente que non, quen disparara sobre el. Os médicos que o atenderon, creo que foi, le digo creo porque ahora mismo non me acordo exactamente, Arturo Queimaderos Barros, pode ser? Queimaderos, pode ser, sí. Sí. E León Mosquera, bisavó teu. Bisavó meu. Bisavó teu, León Mosquera. Pero a foto que eu teño máis adiante de León Mosquera Esta. pon de segundo apelido Álvarez. Álvarez. Sí, Álvarez. León Mosquera Álvarez, ben, volvo para atrás. Arturo Queimadelos, que é o señor de sombreiro de palla de arriba de pé á esquerda. Sabémoslo porque unha señora maior, Nair nos dixo quen eran todos os que estaban aí. E é o de arriba á esquerda. O da dereita e a señora da dereita, bueno, a señora do medio era a muller de Queimadelos. A señora da dereita e o señor que está como máis alto son os pais, son de Lugo, vivían na unha casa que había antes de chegar a Fillaboa, que está derruída, porque no 36 a queimaron. O de abaixo, á esquerda, sentado, era un fillo deles, e foi fusilado en febreiro do 37. Ahora me vas a perdonar que non recordo o nome e o perdi. E bueno, o resto, temos a señora sentada da esquerda, era Lucita. Lucita era a señora que tiña a bomba da gasolina, a primeira bomba da gasolina de Salvaterra. E o señor que estaba ao lado era o seu marido. Supoño que as dúas mozas que hai á dereita sentadas serían fillas dela, pero non o sei. Ahora non os podo afirmar. Esto era, mira que cousas aparecen, verdad? Unha receita de Arturo Queimadelos. O poño como curiosidade, non? Que despois de tantos anos aínda hai algún documento deste tipo. O señor Mosquera, don León Mosquera, foi o que fixo a autopsia a Pancho, pero xa falaches ti antes sobradamente disto, non? Bueno, este é o DNI que me cedeu a familia de Lourido, da viúda de Pancho, Encarnación Rodríguez, e temos a foto do cemiterio de Fornelos, donde finalmente pudemos localizar os restos de Pancho, porque pensamos que estaba no cemiterio de Lourido, pero non, o cemiterio de Lourido sufriu unhas transformacións e ao final levaron os restos coa súa viúva, ao revés, a viúva cos restos dele. Despois empezamos con un pouco a historia non, pero bueno, así brevemente, de José Ramón Alonso Álvarez. Eu pescudei na familia, tuvo oito fillos, curiosamente os dous primeiros eran fillos de solteira, cousas que pasaban. Bueno, viu para Salvaterra sendo un humilde escribinte, foi escalando postos, non vamos a entrar en como nin de que maneira, que iso está no libro, o oficial segunda, oficial primeira, secretaria, foi capataz de obras, interventor en unhas eleccións cando a Primeira República, el facía todo aquilo que producira beneficios. Escribía nos cupos nas casas, bueno, efectivamente, en un mundo onde o 80% da población, polo que eu averigüei, era analfabeta ou analfabeta funcional, pois o que sabía ler e escribir e estaba ben instruído, pois no mundo dos cegos o torto é o rei. Iso eu digo que era José Ramón Alonso. Teño que agradecer, inda que hoxe non está aquí, a Cristina González Alonso, que foi a bisneta de José Ramón Alonso, que me cedeu unha colección de fotografías, e aquí só vou a por tres ou catro ou cinco, non sei, porque senón sería moi extenso isto. Aquí temos no centro de todo a casa de José Ramón Alonso, o Eido, o lugar de enfrente era del tamén, con posterioridade se construíu aí un gran almacén. Tamén temos subindo á dereita, que se ve así moi ben o tellado, a farmacia La Remedios, chamábanlle, ao fondo á dereita a edificación máis alta era o antigo cuartel da Guardia Civil, etc. Este é José Ramón Alonso. Ah, mantido con a mí. En fin, este é José Ramón Alonso co seu fillo Braulio, cura, o primeiro fillo foi cura. Outra foto de Braulio. É curioso porque bueno, eu conseguín chegar no arquivo diocesano a, digamos, o cartafol onde están os papeles deste home, que morreu hai moitísimos anos en Sevilla. Bueno, entre elas había unha carta que había un parágrafo pequeniño que ponía: el crimen más o menos circunstanciado cometido por su familia. Porque el, co escándalo viuse, imagino eu, na necesidade de cambiar de aires, e en aquel momento era un pouco os militares necesitaban que o respaldaran con informes e demais. Entón andaba buscando informes por aí dos curas amigos e non había problema, claro. Por certo, estudiou no seminario de Tui porque era pobre de solemnidade e pagáronlle a carreira de cura. Curioso, verdad? Esa é outra historia. En fin, temos máis foto da familia. Aquí eu non sei exactamente... José Ramón é o da dereita, seguro. E Gabino Bugallal. E Gabino Bugallal. Sí. Gabino. Vale. Eu non o tiña nada claro. De feito, no libro punxenlle un interrogante, porque non o sabía. Esta sí que é unha foto que meto no medio por si alguén ten algunha información dela, porque non sabemos quen son e están na colección. Eh? Están na colección. Non sabemos quen son. Sí que a parte esta redonda, o mirador redondo que hai aquí nas minas, sí, aí están. á dereita se ve o río Miño, non? Ben, o libro de bueno, aquí unha festa xusto na entrada da casa. O libro de 1914 estuvo baseado exclusivamente nas crónicas del Tea de Ponteareas, e non todas, eh? Eu sí que acabei incluindo as que se lles escapou, polas razóns que fora, os que fixeron o libro en 1914. E non só que estudei en el TEA, sino que estudei en 29 periódicos máis de aquí, de Portugal, de Brasil, de Uruguai e sobre todo de Argentina. En Argentina tedes aquí esta imaxe que vén sendo o diseño que está na portada do libro, porque xuntamente coa crónica fixeron ese diseño e publicaron así nun periódico que se chamaba La Argentina, en 1912. E isto teño gracias a que unha... Sempre hai xente boa na administración, que non todo, non? Unha traballadora da Biblioteca Nacional de Bos Aires, Mariano Moreno, creo que se chama, non? Foi a que forneceu esta imaxe e a crónica da época, que me serviu para a portada do libro. En cuanto a vin, sabía que iba a ir aí. E bueno, viu o xuizo xa se falou aquí del. Aquí temos unha imaxe da boda, este da boda Basilisa, a boda de Basilisa. Esta é Jesusa Dolores Rodríguez Rodríguez de Bos Aires, túa bisaboa. Lóxicamente foi el que me cedeu esta documentación. Pero previamente iso, falando do xuizo, quería manifestar que intentaron contratar a un xurista moi prestixioso da época, un asturiano que se chamaba Melquíades Álvarez, pero estaba formando naquel momento un partido político e ao final desistiu e tuvo que tomar a defensa do caso de Francisco outra persona. Teño que dicilo, inda que era de dereitas, pois un home que estuvo preso, formaba parte daquela famosa quinta columna en Madrid, no 36, e un día, tamén había rojos malos, mataron na cadea, na Modelo de Madrid, na cárcel Modelo de Madrid, mataron a un mogollón de xente, e entre eles estaba Melquíades Álvarez. O xurado, pois, bueno, xa falamos aquí tamén do tema do xurado, pois, nos meses, semanas e meses previas ao xuicio, pois sabemos polos movimentos que detectamos na prensa do propio José Ramón Alonso, pois que creemos que o foi preparando, claro. Evidentemente non temos probas, pero que sí que, como a sentenza foi absolutoria, o abogado defensor intentou un recurso de casación, revisar o caso, pero o xuiz non o permitiu. Bueno, pois quedou a cousa como quedou, non? Tamén é verdad que intentaron involucrar a unha persona de outra familia, non dos Alonso, sino outro, Aquí de Salvaterra, que traballaba tamén no Concello, pero o xuiz tampouco quiso saber do asunto. E bueno, como consecuencia da situación na que quedaba a familia, pois fixéronse numerosas suscripcións populares por Portugal, Brasil, Cuba, aquí no país galego, Uruguai, Argentina, e eu, esta información que non aparece no libro de 1914, sí que a quixen incluir, inda que foi un traballo farragoso, pero me parecía de honra a esa xente e que hoxe un bisneto igual pode localizar o bisavó que soltou cinco perras daquelas, o que fora, para, ou un beso, eu que sei onde, para axudar a familia, non? E tamén a sufragar os gastos da defensa. Dos descendientes de Francisco, pois quedou aquí, na Galiza quedou únicamente Basilisa, e de Basilisa pois son todos os descendientes que están hoxe aquí, que viñeron, non todos, pero bueno, hai uns cuantos, e o outro fillo, chamado Manuel, e Jesusa, tuveron que emigrar a Bos Aires, o sea, tuveron que retornar á emigración. Jesusa casou con un italiano de apelido Vigarelli, por eso hoxe temos a Nicolás Vigarelli aquí. Esta foto, Nicolás, a súa tía Betty, non? Tía Betty, xa falleció. Xa morreu. O seu irmán Juan. Sí, mi hermano Juan y Betty, la hija de Jesús. O fillo, por contra, Manuel, desapareceu. Sí. Buenos Aires, sin deixar rastro, nunca máis se volveu a saber del. No. Para finalizar, pois temos unha foto da última visita que fixo Nicolás a Salvaterra con súa outra irmán, Fernanda, hai un ano e pico así, non? Sí, dos años igual xa. E nada máis, espero que o acto vos resultara ameno, polo menos por parte deles, porque eu xa sei que son un tema, pero bueno, non teño a facilidade de palabra que teñen os profesores e demais. Espero que vos guste o libro non é unha novela, é un libro de investigación, hai que lelo con calma, aos poucos. Toda a información está absolutamente contrastada e documentada, o sea, non hai invento ningún. Bueno, minto. Na parte de Pancho, como hai pouca información, pois lle din un pouco a imaginación co asunto agrario, eh? Coa colaboración dun veciño de Salvaterra, pois dinlle un pouco a imaginación, pero exclusivamente no capítulo de Pancho, eh? E nada máis. Hai unha cousa que ao mellor non debería dicilo, pero bueno, vou arriesgar, vou correr o risco. Aparte da axuda que me prestou Cristina González Alonso coas fotografías, da que hoxe non está aquí, sí que están representados descendientes de José Ramón Alonso. Pero hai unha cosa que está clarísima. Os descendientes dun lado e do outro hoxe, nadie ten culpa de nada do que sucedeu hai 114 anos. Eh? Entonces eu o vexo casi como un acto de reconciliación, casi algo así. Vale.